do noso territorio. Aínda que, como ben dixeron nesta presentación, o ano das letras galegas está dedicado ás 7 maravillosas cantareiras, Adolfina e Rosa Casás, Eva Castiñeira, Manuela Lema, Teresa García e Prudencia Asunción Garrido, nesta intervención non me centrarei nos seus percorridos individuais. Prefiro pensalas como parte dun tecido máis amplo, unha rede de saberes compartidos da que todas formamos parte, un micelio subterráneo que alimenta e sostén a nosa cultura. E creo, como tamén dixeron na presentación, que efectivamente a sociedade galega captou esta idea cunha claridade verdadeiramente admirable. Ao longo do país, moitos concellos e parroquias escolleron celebrar as súas propias pandeireteiras, dándolle a voz e o protagonismo ás voces locais. Este impulso lúcido e descentralizado, nacido dende abaixo, ensinounos